evolucionou a carga de traballo nos postos dentro desta fábrica? Pois evolucionou de forma negativa para as persoas traballadoras, e darse conta que estamos facendo o doble de produción coa mitad de traballadores. Como lle afecta a sobrecarga de traballo ás persoas traballadoras? Pois lle afecta de forma negativa. O feito de non poder realizar os postos de traballo no tempo ciclo está causando situacións de estrés e ansiedade nas persoas traballadoras. Cal é a resposta por parte dos diferentes departamentos implicados e, polo tanto, da empresa? A primeira problemática que nos estamos atopando é que se negan a dar as respostas por escrito. Logo, son respostas tipo modelo. Está bien, é así, métodos dice que é así, en ningún momento son consensuadas con datos técnicos. Que obstáculos atopas no desenrolo da túa labor como delegado de tempos e rendementos? Os obstáculos con que nos atopamos é a falta de información. Temos unha negativa por parte da asistencia de darnos os tempos das OCESBES usadas. Temos unha negativa por parte de asistencia tamén de darnos o desglose dos tempos das fases. O número de pasos pois non coincide co número de desplazamentos que dan as persoas traballadoras. Que consellos ou medidas recomendas ás persoas traballadoras? Pois sempre aprender un posto pola gama de traballo, sin alterar nin o modo operatorio nin dita gama de traballo. Logo sempre temos que facer reclamación por escrito. Ante calquer doenza, acudir ao servicio médico e solicitar ao RU que active o protocolo de repartos. Crees que o acordo do AGA paliou ou solucionou en parte os problemas dos postos de traballo? Por suposto que non. Só temos que mirar o número de traballadores de menos que hai agora na línea cando se firma o dito acordo. O dito acordo está formado por 3 puntos básicos: as pantallas de seguimento, o protocolo dos repartos e o marcaje dos postos. No marcaje dos postos simplemente se aumentou o número de metros dun posto de traballo, sin ter en conta ditos desplazamientos. As pantallas de información están gestionadas polo Departamento de Asistencia, que é o mismo que nos nega os tempos. En canto ao protocolo de repartos, supostamente en 15 días teríamos que ter unha resolución, ou ben unha resolución do posto, ou ben unha axuda, ou ben unha baixada de tempo da línea, cousa que non está a suceder. Non conocemos a ningún RU que haya activado este protocolo. All we hear is Radio Gaga.